ten vostede pedras no ril? Pois hasta creo que sí. Tu hermano que tuvo. Pues tuve, cuando era jovencita. Ahora ya no. Después de tener a mi hija la mayor, se ve que la eché a ella y eché todo lo demás. Pero de momento, gracias a Dios, non teño. Doi bastante. Muy doloroso. No podía hacer absolutamente nada. Peor que parir, ¿eh? Eu de momento non teño síntomas, non. Como si tuvieras en la espalda, aquí abajo, un dolor horrible. A mí encontráramos, pero non teño dolor ningún, entonces non teño dolor non papel. Ahora con una máquina te hacen, no me acuerdo cómo se llama, y como que te hacen unos disparos y te van rompiendo las piedrecitas. Y luego eso, cuando haces pis, pues lo vas expulsando sin dolor ninguno. Bueno, vemos que hai temas que a xente non controla bastante na rúa, É que as pedras nos riles son moi frecuentes e ademais cando as tes acordaste delas toda a vida. Porque deben de doer moitísimo, non? Doen, a verdade é que sí, pero como ímos explicar despois, o que doe non é tela no ril, senón cando se cola e baixa por uréter e chega ata a vexiga. Aí é cando produces a dor. Claro, pero para entendelo, Héctor, é dicir, que son as pedras no ril? O sea, son pedras tal cal? Pois mira, son acumulacións de minerais, todos nos ouriños temos minerais aí uns minerais de cristais, de distintos tipos de cristais, que cando a ouriña está moi concentrada porque bebemos pouco ou temos moita cantidade de cristais nos ouriños, vanse xuntando, como vemos nesta imaxe, vanse xuntando, pero non é unha pedra lisa, unha pedra lisiña como podemos pensar, senón como vemos na imaxe, é unha pedra que ten un montón de pinchos, un montón destas... Sí, moitas aristas, destas aristas, que esas son as que van provocar o dor, porque cando baixan, van rasgando, van cortando o uréter, e por eso moitas veces aparece sangre nos ouriños, porque eso foi o que fixo esa ferida, non é unha pedriña redonda e lisa que sería máis fácil. Claro, pero por que se van formando estas pedriñas? Pois porque eses cristais que temos nos nosos ouriños, que é normal telos, todos os temos, vanse xuntando, vanse pegando, e podes pasar por dúas cousas, ou por esa escasa hidratación, porque bebemos pouco, entón a ouriña ten que concentrarse, canto máis concentrada, máis pegados están eses cristais, e máis posibilidades temos de que se acabe formando esa que chamamos pedra. E ou tamén por eses antecedentes familiares. Ah, sí, heredas isto? Non é que se herede, pero heredase da predisposición, é dicir, se os nosos familiares tiveron pedras nos riles, nós temos 3 veces máis probabilidades. Hai que beber a tope. Hai que beber e coidar tamén a alimentación, porque esa alimentación vai influir moito. Por exemplo, se nos metemos moita cantidade deses minerais... Mirade o que trouxo Héctor un día máis, non é broma, brócoli de novo. O brócoli, como non, como non. E ademais teño aí o saleiro, porque como sempre sabes, sempre hai que quitar o saleiro da mesa, porque xa bastante sal lle botamos á comida como para logo botarlle aínda máis, e o que vamos facer é eso, favorecer que haxa máis cristais, que se peguen máis e que acaben obstruindo este conducto. Ajá, pero eso por que o trouxeches? Para amosarnos o que, Héctor? Pois mira, isto é un pouco unha maqueta para que a xente entenda na casa como se forman eses cristais e por que doen. Ai, a ver. Temos o ril, que teño por aquí unha maquetiña do ril para que se vexa máis ou menos. De feito non é moi grande, o noso ril, máis ou menos do tamaño dun puño, é o tamaño dun ril dun adulto. E dentro ten un montón de coadores, máis ou menos 1 millón de nefronas, que son as que fan como de coador desa sangue. Entón, este sería o ril, aquí prodúcese os ouriños, e os ouriños baixan por un conducto que se chama uréter ata a vexiga, e aquí está a vexiga onde se vai recolectando todos eses ouriños. Isto vai funcionando, vai baixando a ouriña dentro do ril ata a vexiga. Que o que pasa que cando temos unha pedra, se a pedra é pequeniña, é unha areniña, non pasa nada, porque cae por aquí, o conducto deixa que salga sin ningún problema. Pero cando a pedra xa é máis grande, como por exemplo, pois un garabanzo de tamaño, as que son xa máis grandes, que pasa? Que vai obstruir, se poñemos aquí o garabanzo vai obstruir e non deixa salir os ouriños. Isto queda aquí taponado, entón é cando empeza esa dor, empeza a aparecer sangue nos ouriños, porque non pode baixar a ouriña que fabrica este ril. Pero unha pedra no ril pode chegar a ter o tamaño dun garabanzo? Sí, as máis pequenas son como areniña, como arena da praia, esa arena finiña da praia, esas son as máis pequenas e non soen dar problemas porque non nos damos conta, pasan por este conducto, pasan sin ningún problema e non causan síntomas, solamente cando facemos un análisis de ouriños aparecen no laboratorio. Pero as máis grandes poden ter o tamaño dunha perla, dun garabanzo, e claro, isto polo conducto non vai pasar. Claro, non pasa. E cando non pasa é cando produce esa dor. Héctor, que síntomas nos dá?
Porque igual hai xente que nos está vendo na casa e digo, ui, agora que o penso, non sei se podo ter ou non. Claro, porque isto non é ir ao baño e de repente oír clon, que caiba ali unha pedra. Como dicía esa muller na rúa, eu botei no todo, cando botei a miña filla. Claro, sí é certo que as pequeniñas non te das conta, pero as grandes van producir todos estes síntomas que vemos aí do cólico nefrítico ou cólico frenético, porque ponte frenético a dor que che vai producir. É unha dor moi aguda na zona lumbar. De repente, é que doblas coa dor de repente porque doeche nas costas, a altura onde están os riles, que máis ou menos aquí na parte da espalda, de repente unha dor moi grande porque está obstruído este conducto. Entón, claro, o ouriño non pode pasar, entón inflámase a zona e vai producir moita dor. Tamén dor ao ouriñar. Imos a ouriñar e vemos que temos dor, pode aparecer incluso sangue. Veíamos como era a pedra antes, que está chea de cristais, vai rasgando a medida que se vai movendo e que vai pasando e vai aparecendo esa sangue. E logo tamén poden aparecer incluso náuseas ou vómitos do intenso que é ese dor. Non é porque teña nada que ver co estómago, pero sí que o dor é tan intenso que vai nos producir tamén esas náuseas e eses vómitos. Se o tes, enteraste. E como se soluciona medicamente cando Pois temos? o que hai que facer directamente é unha urxencia, non é unha emerxencia, pero sí unha urxencia, e que ir ao centro de saúde ou ir ao hospital, poñemos unhos calmantes para que a persoa primeiro se atope mellor, quitarlle esa dor que é o principal, e logo que imos facer, se a pedriña é pequena, tratar de forzar a inxesta, é dicir, poñer un soro que meta moito máis volumen ou mandarlle a persoa que beba máis cantidade de auga para favorecer a expulsión desa pedra, que se vaya movendo, que vaya baixando e que se vaya expulsando cara fora. Que ocorre coas grandes? O que decía esa muller no vídeo antes. Agora hai unha técnica que che meten unhas ondas que a destrue. Pois explicaba bastante ben, é unha técnica que se chama litotricia. En que consiste? En que a persoa se lle aplican unhas ondas de choque, esas ondas de choque o que fan realmente unhos ultrasonidos é destruir esa pedra. A pedra que sería grande, claro, o que vai facer con esas vibracións é rompela. Son cristais, rompela. Entón, cando é máis pequena, sí que a podemos expulsar sin ningún problema, entón rompémola, fragmentámola para que saia sin ningún problema. Que maravilla eses avances científicos que nos melloran a todos a vida. Vale, para non chegar a ese punto, Héctor, que podemos facer todos na casa? Esa prevención, que é o que nos gusta aquí dentro do programa sempre, pois para previr o que temos que facer primeiro é reducir, non evitar por completo, pero sí reducir o consumo de sal e reducir o consumo de alimentos que conteñen o que se chaman oxalatos. Que son eses alimentos? Pois temos carnes vermellas, temos froitos secos, temos, por exemplo, tamén as espinacas ou o cacao. Todos estes alimentos teñen moitos oxalatos, eso favorece que haxa máis cristais nos ouriños que se poidan ir pegando e fabricando estas pedras. Non hai que eliminalos por completo, pero non abusar deles. E logo tamén os ultraprocesados. Por qué? Porque sempre levan moito sal oculta, salchichas e demais que levan moito sal oculta, non lle botamos nós, pero traen moita, esa acumulación de sales, xa sabemos o que vai producir. E logo a ingesta de auga, ¿no? Que nos dicía. Eso sí, sempre unha vida saludable, e logo, por suposto, a ingesta de auga. Hai que estar ben hidratados para que o noso corpo funcione ben. Esa boa hidratación, como a medimos? Pois cando imos ao baño, estamos ouriñando, sempre hai que ver a cor dos nosos ouriños, xa explicamos moitas veces, o ideal que sexan canto máis transparentes, mellor. Eso quer decir que estamos ben hidratados. Que estamos hidratados. Creo que temos preguntiñas de WhatsApp sobre este tema, a ver que che consultan, querido Héctor, sobre este tema dos riles. Reducín o consumo de sal, pero séguenseme formando pedras. A que se debe? Claro, xa, o día que falamos da tensión e do sal e do problema do sal oculto, explicamos que realmente o sal que nos lle engadimos á comida realmente supón máis ou menos un 30% do sal que consumimos. O 70% restante é sal que ven oculto nos alimentos. Cando mercamos o pan, que leva sal, cando mercamos, por exemplo, pois o que decíamos antes, un bollo, uns froitos secos, algo que non lle engadimos nós ese sal, pero xa o trae. Entón hai que mirar as etiquetas e se vemos que ten unha alta cantidade de sal, ir collendo sempre esas opcións. Por exemplo, xamón de York. Bueno, pois imos coller xamón de York, collemos o que é reducido en sal para non estarlle incrementando tanta sal. Pois atentos a iso, máis preguntiñas para ti, Héctor. Dixéronme que o zume de limón axuda a previr as pedras no ril, é certo? Bueno, o zume de limón que se lle atribúen todo tipo de propiedades. Aquí, a ver, hai certa realidad nesta pregunta, que seguramente que o levo en algún sitio, o escotou en algún sitio. Si é certo que de algúns estudos o que nos din é que o zume de limón axudaría a evitar esa formación, pero outros estudos din que non perdemos nada. O sea, estamos hidratándonos. Claro, non é como tomar outra cousa que nos pode facer mal, neste caso, tomar un zume de limón sempre cando non lle engadimos azúcar ni nada, facer un zumiño de limón na casa e tomalo,
non vai facer mal e pode facer ben. Perfecto, pois máis cuestións, Héctor. A ver, teño que facer unha litotricia para quitar as pedras, doe ou é perigoso? Esta operación A técnica esta, da que claro, falabas, vale? é unha técnica moi sinxela, non é tampouco unha operación, non hai quirófano, é algo que é moi sinxelo, que se faise de xeito ambulatorio, pode producir algunha pequena molestia, pero moi pequena, ou seja, realmente algo que ti vas polo teu pé, pode producir esa pequena molestia, pero non é algo moi doloroso, que necesites calmantes, nin que quedes ingresado. Si é certo que se fai esa técnica, e vai ser, desde logo, moito menos doloroso que o propio cólico nefrítico. Claro, pois que interesante.